A proclamación de Alfonso Rueda como sexto presidente da Xunta chegou logo de 4 horas de debate no Parlamento de Galicia. Nesta segunda xornada do pleno de investidura foron os distintos grupos os que tomaron a palabra. O BNG reivindicou outro modelo para Galicia fronte ao goberno do non do PP. A súa voceira tachou o Popular de presidente accidental. O primeiro presidente que non elixiron como tal os galegos e as galegas e non convocan eleccións porque saben que as perderían. Simplemente vai chegar a presidencia da Xunta de rebote. Ana Pontón presentouse ademais como unha alternativa preparada para gobernar, avanzando incluso algunhas das súas primeiras medidas como presidenta. Un goberno que lle diga sí a Galiza, que se deixe a pel na defensa do país, que se deixe a pel na defensa de todos e de todas vós. Ese é o goberno que desde o BNG aspiramos a liderar. O candidato popular ironizou sobre o discurso de Pontón, lembrándolle que o que se sometía á sesión de investidura era el e non ela. Benvida a súa investidura virtual dos mundos de Yupi que se acaba de montar. Sinceramente, espero que o disfrutara, de verdade. Espero que o disfrutara. Quería dicir, o benvido a investidura, por respeto e por facer unha presentación institucional, non engadín, pero engada ahora. O candidato son eu. O PSDG tamén aproveitou o debate para defender a alternativa socialista fronte a un goberno inoperante e ineficiente. É unha alternativa que quere recuperar a ilusión e a confianza nesta terra. Un proxecto que non quere levantar muros nin prohibicións, sino construir un país con futuro e que funcione. O seu voceiro engadiu que Rueda non foi capaz de presentar un proxecto de futuro. Considera que o Pontevedrés representa unha proposta sen ilusión e con fatiga. Lamentablemente, teño que dicirlle que o seu proxecto é un spin-off moi deslavazado, sen argumento. É algo así como unha secuela dunha película xa de por sí, mediocre, en a que xa se empezaba a ver a carátula dos créditos finais, o final dun ciclo político. Rueda, pola contra, dixo estar orgulloso do acadado polo PP nos 13 anos de goberno de Feijóo, cos seus acertos e erros. Respondendo aos socialistas e nacionalistas, reivindicou a liña continuista que promete aplicar. A mellor é que pensaban que iba a decir que non, que eu rachaba con toda a etapa anterior e o que quería son as políticas do Bloque e as políticas do PSOE. Se era o que pensaban, sinto decepcionares. As políticas do PSOE, as políticas do Bloque, non as quero nin de broma, nin de broma. O meu proxecto, xa llo dixen, é continuar por esta senda, porque creo que é o que os galegos avalan. Manténdoo, que é moitísimo, intentando correxir as cousas que hai que correxir, e tivemos fallos, por suposto, e hai marxen de mellora, por suposto. En esta liña, o voceiro popular defendeu a estabilidade como a mellor herdanza que recibe Alfonso Rueda. Pedro Puy entende a sucesión de Feijóo como un cambio que se axusta á normalidade democrática. Poucas cousas máis normais e institucionais poderán darse nunha democracia parlamentaria que a elección do presidente do goberno, neste caso da Xunta, no seu Parlamento. E poucas cousas poden considerarse máis normais nunha democracia parlamentaria que, chegado o caso de terse que sustituir a un presidente, sexa o seu vicepresidente quen resulte elixido. E defendeu Pedro Puy a marcha de Feijóo para Madrid como mostra de descentralidade política de España na que un presidente de colonias dixo é capaz de conquistar a metrópole.